cualquier parte. Líder. Collemos o testigo a Sara Garea falando con protagonistas e agora un servidor Álvaro Veiga, bos días. Nesta xornada xa de 17 de marzo recibimos a máis protagonistas. Imos coñecer como vai a vida o traballo do Concello pegado, veciño e querido de Oroso. Para iso recibimos nos nosos estudios novamente a Álex Doval. Moi bo día, Álex, benvido al Moi bons días. Como vai todo por Oroso? Todo en orden. Todo en orden? Todo en orden. Bueno, estamos principiando este ano, pero bueno, xa vai chegando abril, maio, estamos chegando a pouco máis dun ano para unhas novas eleccións. Pero facendo eso, poñéndonos que queda nada para volver a renovar a confianza dos veciños e veciñas, que balance está facendo desta legislatura, alcalde? Bueno, eu estou moi satisfeito. A verdade, vamos camiño dos 3 anos. Miras para atrás e pasou o tempo, pero volando. Pero bueno, estaba lo dicindo, estamos a 17 de marzo e parece que foi onte Navidades. Co cual, en nada estamos en verán. O tempo corre moitísimo. Eu estou moi satisfeito. Fixemos moitas cousas, quedan moitas por facer. Algunhas falaremos agora delas. Sí. Eu, a verdade, é que estou tranquilo. Sorprendentemente tranquilo. En que está a traballar? En que está a traballar o alcalde de Oroso neste tempo? Sí, bueno, comezamos... Esas carpetas que ten en riba da mesa, que eso é ser unha imaxe clásica, sí. Cales son as prioritarias? Sí, comezamos o ano con licitacións de obras que deixamos aprobadas do ano pasado. Temos unha que termina mañán, que é o local social de Oroso. Era un compromiso... Para ilustrar, para a xente que nos ve. Efectivamente. Bueno, Oroso son 11 parroquias, e Oroso, a parroquia de Oroso, que despois de Sigüeiro a máis numerosa por número de habitantes, pois era a única que non tiña local social para facer actividades. De feito, nesa parroquia só temos taller de memoria, porque o que teñen era unha antigua unitaria moi pequeniña, ademais, porque ten uns baños moi grandes e unha entrada moi grande, co cual é a única actividade que podíamos facer. Durante os anteriores mandatos, tanto do PSOE como do PSOE co BNG en coalición, levaron en varias ocasións o tema do local social, incluso aprobando en pleno, pero despois, nunca se ejecutou, fixeron transferencias de crédito, unha vez cambiaran a partida do local social para comprar un tractor, en definitiva, nunca se fixo. Eu creo que agora sí que era de xustiza facer esta nova infraestructura, que son case 350.000 euros de precio de licitación, termina mañán o plazo de presentación de ofertas e son 12 meses... Sí, son 12 meses para a súa execución, co cual ao largo deste ano comezará unha obra nova, non? Sí, é unha obra nova e vai estar situado, para que os ointes sepan, ao lado do campo de fútbol da Penela e do campo das festas, co cual vamos a facer ali unha zona onde, digamos, cerra o círculo, non? Pois ter tamén ali o local social para o disfrute dos veciños, non só da parroquia de Oroso, pero principalmente da parroquia de Oroso. E remata mañá a licitación, xusto. Mañán remata o prazo de presentación de ofertas, efectivamente. Pois rapidez. Que máis temas ten arriba da mesa? Temos a mellora de rúas en Sigüeiro, son máis de 15 calles as que vamos a aglomerar no núcleo urbano, son 300.000 euros de inversión. Eu creo que era de xustiza, facíanos moitísima falta, rúas como Portiño, a Plaza a Plaza de Chinto, a Plaza Alexandre Bóveda, perdón. Prácticamente a totalidade das calles de Sigüeiro. Vamos a aglomeralas e vamos a pintalas. Esta termina o plazo de presentación de ofertas o 25 deste mes e esperamos, adxudicar o antes posible para poder comezar a executar esta obra. O sea, prácticamente integral. Sí, son as rúas principais, xa digo, da Nacional para baixo, as do Portiño, a Plaza de Chinto e demais son todas, tamén a que está a Maruzo, tamén a Rúa Rosalía de Castro, estou falando de memoria. Despois da Nacional hacia arriba, a que está por diante do pabellón, a Rúa Pablo Iglesias, a Rúa do Deporte. Mellorado firme. Sí, unha capa de aglomerado a todo e pintar o que é o aparcamento e as líneas, o sea que vai a quedar, vamos a darlle un lavado da cara importante ás calles de Sigüeiro. E despois temos que xa se terminou o plazo de ofertas, estamos pendientes de adjudicar unhas sendas peatonales, unha delas que pasa como local de Oroso, era unha petición histórica dos veciños de Ángeles de Calvente, de Ángeles, das parroquias de Ángeles e Calvente, que era a senda dende o local social ata a Gravanxa. Nesta primeira fase o que vamos a facer é dende o local social do Cachopal, pasando pola farmacia, ata
o cruce da iglesia que vai hacia Calvente, vale? Entonces, esta primeira fase van esas, son 350.000 euros, e, bueno, quedaríanos outro kilómetro para chegar a Gravanxa, que é o límite municipal con Frades. Dentro deste mismo contrato tamén vai a segunda fase de Vilarelle, que será desde onde nos quedamos agora ata a DP, ata a DP 3801, e dúas máis pequeniñas, pero que tamén son importantes, tamén na parroquia de Villarromariz, que é dende o cementerio a Tobarral. Bueno, a xente é un cachiño pequeno, pero utiliza moito para pasear e faltanos ese tramo, e no Portiño, que do carril bici que está executado, que vai dar a Vía Verde, ata enlazar casaceras, digamos, do núcleo urbano do Portiño. Estas xa están, presentáronse, falo de memoria tamén, creo que 16 ou 17 ofertas, e estamos pendientes de adxudicada. Bellas demandas, non? Sí, sí, todas históricas desas que se suelen dicir. Sí, sí, a senda, sobre todo en Calvente Ángeles, bueno, pues destas cousas que eu levo no Concello de Concelleiro moitos anos, e xa daquela se falaba deso, igual que do local social. Bueno, estamos saldando vellas deudas. Apertura da Praza Isaac Díaz Pardo. Sí. Xa se abriu, faltan algún... Sí, mirade, sí, vamos a explicarlo moi sencillo. A Plaza Isaac Díaz Pardo está aberta para os peatóns dende Navidad, sí, dende o Nadal, que, bueno, xa estaba executada. Despois, o tráfico rodado abriuse e moveronse losas de pedra, non? Sí. A obra estaba sin recepcionar, estaba sin pagar, co cual non houve ningún problema. Eu teño que decir, quero que quede claro, que ese intento quizás do PSOE, porque, bueno, onte escoitei a entrevista de Antonio Leira, e ao final aquí dice unha cousa, pero despois en redes escriben outra. Aquí dixo que botaba máis zonas verdes nesa zona, pero despois que bueno, en fin, a ver, zonas verdes ten un montón de árboles e un montón de bancos. Claro, se queremos facer algo para que os nenos xoguen, non podemos poñer todo cheo de árboles, porque entón os nenos non teñen por onde xogar, non? Sí, pero do que dixo aquí, que lle chamou a atención? Non me chama a atención, quero dicir, do que dixo aquí, chamame a atención a bicefalia ou a tricefalia. Unha cousa é o que din aquí, outra cousa é o que din no pleno, e outra cousa é o que din nas redes sociais. Entón aí é cando o discurso non casa, pero, a ver, sinceramente, tampouco me preocupa. Eu quero explicarlle a xente como está o tema, que é o importante. Tráfico rodado abriuse, moveronse as losas, falamos que a empresa que estaba executando as obras, que teño que decir que se portaron francamente ben, e creo que se van a portar aínda mellor, porque é verdade que non sei se por un erro no proxecto ou porque esa zona é unha zona non húmeda, tremendamente húmeda, debos contar que está pegado ao río, e que ademais recibe as aguas pluviales de todas as rúas colindantes, Xuncal, Concello, Rúa da Cultura, Camiño Inglés, todo vai dar aí. De feito, o Concello, o que é a casa do Concello, inundábanse 4, 5, 6 veces ao ano, e agora nos está inundando. Entonces, o que quedamos ca empresa é, en canto se poida, probablemente a semana que ven, vaise a levantar ese empedrado, sí, do que é o carril dos coches. Sí, e vamos a proceder, vai a proceder, porque vai a facer a empresa, e ademais sin ningún coste para o Concello, a hormigonar, a poñer hormigón, de tal maneira que tamén se diferencie un pouquiño máis do que é o resto da plaza. É verdade que agora as humanizacións, bueno, pois o que toca é uniformidade, toda a mesma altura, accesibilidade. Sí, sí. Cota cero, que se chama, non? Cota cero pasa aquí pois, en Dr. Teixeiro, en Montero Ríos, que ao final despista un pouquiño, pero bueno, é o que tendemos ahora mismo, non? A peatonalizar e que os peatóns teñan prioridade. Pero bueno, vai a quedar, vamos a ver se a semana que ven se poden realizar eses traballos. A empresa chámase, porque creo que cando o fan mal sempre, ou cando unha empresa non cumple, esmerámonos moito en decilo, e cando é ao revés non, chámase Nova Vial, que é unha empresa de creación, digamos, relativamente recente, e teño que decir que, bueno, que para o Concello está cumplindo, e de xustiza decilo. Entonces espero que a semana que ven... Vas a quitar esas losas que había nun primeiro e vaise hormigonar. Efectivamente, por onde pasan os coches, de tal maneira que quede para a vida, como se suele decir. Vale. Problema ningún, porque a obra está sin recepcionar. Entonces a mí, ao que iba, extrañame moito que sea ese PSOE que gobernou 21 anos e que nos deixou, que de feito teño reunión con eses veciños a semana que ven, dúas obras que desde a legislatura pasada todavía estamos pendientes de resolver porque tiñan problemas gravísimos de ejecución, que era a agua e o saneamento en Cabanas, na parroquia de Oroso, e o saneamento nos Carballos, en Deixebre, que fixeron eles, que executaron eles, que pagaron, que certificaron, que devolveron o aval, e que a día de hoxe
continúan sen estar en funcionamento por mala execución. Entonces, claro, cando nós isto estamos facendo cun rigor non só por parte do alcalde e dos concelleiros, senón tamén das persoas que están no Concello, e no caso da Isaac Díaz Pardo, tamén dos técnicos da Xunta, porque esta obra pagou o 70% a Xunta, non? Cun rigor tremendo para que non se nos escape nada por ningún lado. Claro, que non podes dar exemplo cando temos dúas obras empantanadas, que teremos que ir ao juzgado, que xa, bueno, en fin, con todo estes problemas que supón pois eso, ir ao juzgado unha empresa que agora non está traballando, que está en proceso, bueno, pois non sei se de disolución, pero sí desde logo suspensión de actividade, e bueno, cunha complicación importante. Entonces, consejos vendo que para mí non tengo. Vostede di que non se corresponde, non? Como hai que tres soes dentro de Oroso. Sí, que se di nos medios, o que se di nas redes e o que se di nos plenos. Efectivamente, sí. É unha tricefalia. Eu espero que se poñan de acordo máis pronto que tarde e que actúen cunha sola voz. E despois é moi importante tamén decir que, oye, hai unha cousa que todas estas obras que estamos falando, Xunta de Galicia, e hai unha cousa que se chama Diputación, e seguimos a voltas ca avenida da Gravanxa con esa modificación que nos pediron por quinta vez. Presentáronse xa esas modificacións? Sí, estamos en eso. Sí. Estamos en dar resposta. Sí, sí, porque é un tema complejo, é refacer o proxecto por completo. Por quinta vez, oye, que non é unha broma, un convenio, unha nominativa da Diputación nesta legislatura, ningunha para o Concello de Oroso, co cual, oye, pois tamén hai que ver o outro lado, non? Tamén falábamos onte, tamén poño en riba da mesa hoxe para ver as perspectivas da Nacional 550, que é unha arteria importantísima do Concello de Oroso. Supoño que compartirá que hai que actuar, que o Estado é moi deficiente, non son esta Estrada Nacional, en outras moitas. Aquí o alcalde, o seu homólogo do Pino tamén, na 547, na 634. Hoxe víamos nun xornal, penso que na Voz, a desfeita dun coche, 3.000 euros de arranxo precisamente polo mal estado. En fin. Sí, a ver, en eso estamos todos de acordo, todos. Que as nacionales están desfeitas nun estado moi lamentable. O que fixeron agora foi arreglar, no caso do Concello de Oroso, o trozo que estaba peor, que era diante do antigo bar stop, ali ao lado da iglesia, que é verdade que estaba desfeito. Fixeron ese tramo, o concelleiro de obras meu, foi ali a falar cos encargados da obra e demais. Ora fóronse para outro sitio, pero parece ser que van a volver en 3-4 semanas. Eu espero que, é verdade que a nacional o que necesitaría era unha reforma integral, un aglomerado completo. Entendo que por cuestións orzamentarias non se vai a poder facer, pero, oye, nos puntos máis conflictivos, polo menos que quede con certa seguridade, que xa non estamos falando de comodidade, falamos de seguridade. En fin, que unha situación, insisto, que non é de Oroso. No, desgraciadamente non. Pero que desgraciadamente é así, que implica accidentes, que implica situacións que son perigosas para o día a día. Son esas arterias que utilizamos no día a día para ir ao traballo, para voltar na casa. En fin, moita precaución. Sí, nos ao final a Nacional 550, é verdad que temos a autopista, a P9, pero a Nacional 550 é a que nos enlaza tanto con Ordes como Ordes Coruña, como con Santiago, co cual, lógicamente, é a vía máis transitada do noso concello, sí, sin duda. Saindo do tema obras e do tema e demais, políticas, chega agora mesmo, saímos do Nadal, saímos do Entroido, xa nos metemos en Semana Santa, que si a Pascua, que si... como conciliamos? Que políticas se fan desde o Concello de Oroso para... Sí, temos 2 campamentos no Concello. O primeiro que organizamos nos directamente co plan concertado da Xunta, que está aberto plazo para a inscripción dos nenos, e temos outro que quero poñer en valor, que é un campamento inclusivo que organiza a Asociación Afecto, en colaboración co Concello Campa. A Asociación Afecto é unha asociación do Concello de Oroso que naceu fai pouquiño tempo, fai un par de anos, ante a necesidade de que tiñan de nenos con distintas discapacidades, con TEA, con autismo, en definitiva, o que buscaban era facer un campamento donde pode ir calquer neno, pero especialmente se lle vai prestar atención a estes nenos, ¿no? Co cual, dentro do Concello estamos moi contentos e intentaremos apoialos en todo o que sea posible, porque realmente, é algo que nos preocupa moitísimo e que... Prazo aberto, non? Sí, está o plazo aberto para inscribirse, canto antes mellor, porque xa sabedes que as plazas neste
neste tipo de servicios de conciliación pois acábanse moi rápido. Están os 2 plazos abertos e, bueno, ademais é bo que haxa 2 tipos de campamento distinto con 2 programacións distintas para que a xente escolla. Un é xestionado directamente a través dunha empresa polo Concello e este a través de esta asociación Afecto, que eu, ademais, doulle as gracias pola súa implicación, porque a verdade traballa moitísimo para mellorar a vida dos seus nenos. Xa que estamos, que outras políticas sociais se dedica no traballo do grupo de goberno en Oroso? Importantes políticas sociais. Sí, é importantísimo. Ahora estamos, a verdade é que foi un respiro. Eu teño que dar as gracias á Xunta e ao presidente Rueda o tema do incremento do prezo do SAF, porque para os concellos era un agobio tremendo, porque cada vez hai máis horas, máis persoas dependentes, bueno, supuxo un alivio importante. É a maior política social que levan calquera concello, non? Servizo de axuda ao fogar. Servizo de axuda no fogar. Nos temos máis de 32.000 horas, que se dice pronto. É suficiente o incremento da Xunta de Galicia? Nunca é suficiente. Nunca. Pero hai que agradecelo, porque, oye, o incremento foi significativo e vai ser significativo nos próximos anos. E aquí o que botamos en falta, e decímolo sempre, é que o Estado cumpla ca súa parte e tamén pague esa parte do servicio de axuda no fogar que lle corresponde, non? Porque, ao final, a idea inicial desto era a mitad cada un e o Concello prestaba o servicio. E a realidade é que non é así, non? Ao final, somos o que somos gracias aos nosos maiores. Temos xa, en nada, que saliron hoxe as cartas da comida dos maiores, do Concello, que é un clásico. Que o ano pasado xuntamos a máis de 700 personas e a verdade é que, bueno, é un día que eu... ben merecido clásico. Sí. É un día que eu paso... Os maiores merecen todo e máis. Sí. Ademais é un día que eu paso especialmente ben, porque os nenos e os maiores son super agradecidos en calquera actividade ou calquera cuestión que o Concello poña en marcha. Vale, cando será? Ainda queda tempo, no mes de abril, o día 25 de abril. Sí, ainda queda, espero volver. Volverá para darlle máis. Pasamos dos maiores á xuventude. En que pensa? Que participación ten a xuventude no temos, bueno, levamos un mes de apertura, da reapertura, mellor dito, da Casa da Xuventude. Está sendo un éxito de participación, a xente vai un montón. É verdade que non queren actividades, probámoslo, a facerlle actividades, e non acaba de encaixar. O que queren ir ali a ver a tele, a falar, a estar co móvil, a andar a súa bola. Entonces, bueno, teñen ali un espacio estupendo para xuntarse. Ahora que ven a primavera, igual están mellor por fora, non? Pero estes días de aí atrás que chovía un montón de inverno, estaban ali fenomenalmente ben. En Semana Santa, volvemos a facer unha nova edición da Festa da Xuventude, que será o 2 de abril, na Alameda de Gois, que temos a París da Noia, é unha discoteca móvil, é o preludio da Festa da Troita, que será o segundo fin de semana de maio, xa temos todo encarrilado, e, bueno, esta Festa da Xuventude é o paso previo, non? O calentamiento da Festa... 2 de abril. 2 de abril, Festa da Xuventude, París de Noia. Sí, París de Noia é unha disco móvil, disco móvil chocolate, chamase, sí. Chocolate, vale. Tela controlada. Teño controlada. Sí. Son durante o longo do ano hai moitas iniciativas, algunhas propias do Concello, outras privadas onde o Concello colabora, pero sí que hai certa movida de xuventude, non tan xove, pero sí que hai espazo suficiente, cultura suficiente durante o ano, ou aínda precisa máis cultura? Non, fixemos un esforzo moi grande nestes anos para incrementar a programación. De feito, o tema cultural, que só tiñamos o outono cultural, agora fixemos durante estes meses de principio de ano os encontros a abrigo, que teatro, danza, espectáculos para nenos, para que non tuveran que ser de ano en ano, non? Os meses de outubro, novembro e decembro, senón que tamén incluíra, estes meses de finais de xaneiro, febreiro, marzo, que quedan aí un pouquiño, non, sueltos, facerlle tamén espectáculos culturales, que a verdade está tendo moitísima acollida. Esta Festa da Xuventude, ese día faise unha churrascada que fai a Comisión de Festas de Sigüeiro Barciela, que, están terminando os últimos detalles para estes xóvenes, porque temos máis de 1.200 menores de 18 anos para un concello de 8.000 habitantes. Sempre refresca a cifra, me parece que é importante destacala, ¿no? Para un concello de 8.000 habitantes. O envellecemento da poboación, pero neste caso... Sí, nos vamos aguantando. Aguantando. Sí, non gracias a min, pero vamos aguantando. É importante, non? Sí. E tamén políticas para eles, porque a xuventude ten moito que... Sí, claro, e ao final hai que facer o que eles demandan. Pero actividades non queren moitas, queren espazos para estar entre eles. Eles demandaban ese espacio. De feito, eu
outro día estaba vendo salí e había como 15, estaban sentados, hai dúas zonas, como unha zona de mesas e unha zona de sofás cunha tele e tal, e estaban, había como 6 ou 7 nos sofás, todos co móvil, quero decir, non se falaban, pero bueno, eu entendo que a vida cambiou, entonces, bueno, pues non nos vamos a, nos deixamos o espacio, están o cuidando, ademais, porque é algo que a mí me preocupaba moito, a veces demonizamos esa xuventude, leva un mes e pico aberto, e o local está igual que estaba, co cual, oye, hai que poñer en valor tamén esas Antes cosas. estábamos máis na rúa, xogando escondites, Sí. todas estas cosas, non? Era outra- Vostede o escoito. Sí, claro. Se lle pillou, non? Un Sí, pouco. sí, eu teño as rodillas peladas da bicicleta, quero decir, pero bueno, ahora a vida pues cambiou, estaban ali, pues xa che digo, eran 7 ou 8 ali sentados mirando o teléfono, o sea, bueno. Bueno, son algunhas das actuacións, xa nos avanzou, 2 de abril esa festa da xuventude, Sí. que será o preludio o segundo fin de semana de maio, que suele ser a festa Da Troita. que é un dos días importantes Sí, claro. do Concello, senón o máis importante, sobre todo de recibimento de visitantes, de recibimento de outras autoridades. Sí. É un día grande, sí. Sí, o fin de semana máis importante, de posta en valor dun produto dos nosos ríos, que temos 6 ríos que atravesan o noso concello, e dende logo é a festa máis importante do concello. Temos xa todo máis ou menos encamiñado e listo para sacalo nas próximas semanas. Bueno, esta festa da xuventude pois é o previo, non? O viernes de Semana Santa aproveito tamén porque estuvemos reunidos co cura que leva as parroquias parte das parroquias de Oroso. Parece que vamos a retomar a Semana Santa. Facía moito tempo, desde a pandemia, que non había ningún tipo de procesión, máis alá da misa ali na Barciela, e parece que vamos a retomar. Bueno, tivemos o lunes o Concelleiro de Seguridade, eu e o don José Luís, que é o cura de Sigüeiro, unha primeira reunión, e xa pedimos os permisos para poder cortar a Nacional para facer esa procesión. Vamos a ver se somos capaces de recuperalo, porque ao final, oye, é algo que tamén interesa ao Concello e interesa tamén ás persoas que van habitualmente a... Pues a ver a xente que este celebrando, evidentemente, claro que sí, esa recuperar a Semana Santa Sí. máis de procesión, máis Sí, tradicional. hai unha temporada que se fixeran, pero despois a pandemia, eu creo que moitas cousas destas, bueno, Sí. entre a pandemia e que se cambiou moito de cura nas nosas parroquias, pois parece que pero bueno, parece que se vai retomar. Vais a tentar, por lo Sí, menos. sí, no, unha polo menos vais a facer. Unha vais a facer, a ver como funciona. Eso é. Bueno, pois xa para ir rematando, queda un ano e pico, volvo, repito, como que dicía ao principio, que lle gustaría? Esos proxectos a medio longo, unha legislatura, supoño que quedará escasa, que lle gustaría? Que me gustaría? Que lle gustaría deixar ese Oroso? Cales... Eu creo que hai tres grandes proxectos que temos que ter na folla de ruta, que é a remodelación da Avenida de la Banxa, que a temos que conseguir sí ou sí. É unha das arterias tamén do noso concello, é o comezo da DP 3801 que vai hacia Frades. Temos que facer a ampliación do pabellón, que estamos traballando nese proxecto, un proxecto complicado porque, bueno, ten un montón de informes sectoriais, é un coste moi elevado, pero non a perdemos de vista, ni moitísimo menos, témola encima da mesa e estamos traballando neso, e temos que intentar darlle resposta ao tema da vivenda, que é algo que estamos intentando tamén encamiñar. O Plan General Urbanístico en Oroso non lle deixou ao Concello parcelas do 2005, non lle deixou ao Concello ninguna parcela que fora urbanizable para poder facer vivenda pública. Temos algunha dotacional que sí que se podería, pero moi pequena, de 2000 e algo de metros. Estamos traballando co IGUS, co Instituto Galego de Vivenda, e con, bueno, cunha empresa que por agora non podemos decir nada máis para mover o tema da vivenda. Quere medrar, entón, Oroso? Sí, medrar... Especialmente Sigüeiro? Sí, e medrar con cabeza. En zonas que sean agradables para vivir. Temos un plan general que no seu día, claro, 2005, claro, que do 2005 agora pasaron 1000 cousas, crisis económica, claro. Vamos a tirar por esa aposta de construir vivenda pública, que temos o compromiso do IGUS. Heriberto García Porto, que veu, o director, veu a reunirse en 2 ocasións xa para encarrilar este tema, e tamén temos previsto, teño un convenio pendiente de asinar ca Dirección Xeral de Urbanismo para
iniciar os trámites de estudio do modificación do plan general. Creo que desde o 2015 cambiaron moitos as cousas e temos que poñernos con eso. E antes de terminar a legislatura, eu quero que eso, polo menos, eu espero que os meus compañeiros me volvan a escoller para ser candidato, lógicamente, e espero que... Iba yo a preguntar, pero xa está respondendo. Ah, vale. Vostede quere ser candidato? Eu sí que quero ser candidato. Home, alguén que fala claro, bueno, se o partido quere... No, eu os meus, eu que sí que non me vou a pelear é con... Xa no seu día, cando me elegiro candidato, o único que dixen é que eu non me vou a pelear con nadie dos da casa. Dos de fora xa sei que é o que me toca, pero dos da casa non. Eu penso que se eles queren, eu, por suposto, estou disposto a volver a presentarme. Espero ter o respaldo dos veciños, pero eu creo que hai certas cousas que temos que deixar encamiñadas, porque, oye, a vida dá moitas voltas e pase o que pase, eso non pode salir da folla de ruta. Alcalde de Oroso, Álex Doval, graciñas por vir, quedamos en tempo, que antes de a Festa dos Maiores e demais, próximamente o convidamos de novo para seguir actualizando que ocurre aquí o carón de os nosos estudios, o concello querido, veciño de Oroso. Graciñas por vir. Gracias a vos, sabedes que eu estou encantado de vir sempre. Pois graciñas, grazas.